Aprender é un programa socioeducativo do Concello de Tomiño que busca mellorar capacidades e habilidades do alumnado dos centros educativos do municipio. O programa E Aprender desenvólvese de xeito integral e conectando todos os saberes desde un enfoque transversal. Crecemento persoal, autoestima e autoimaxe, motivación, tolerancia á frustración. Crecemento social, valores, habilidades sociais, dinamización cultural. Crecemento creativo, inteligencias múltiples, habilidades persoais, proxectos grupais. Crecemento académico, técnicas de estudo, organización do tempo, aprendizaxe cooperativa.